Ven, señora Piñeiro, a estas alturas da noite, confésolle que en desamais escoitei o maior exercicio de onanismo parlamentar, permítame a expresión, porque estou francamente alucinado. Yo vou explicar, le vou dar os argumentos. Ustedes comenzou a súa intervención acusando a este diputado de decir falsedades e de mentir, pero non demostrou, nin comprobou, nin se molestou en desmentir ninguna das afirmacións que eu dixe. Se limitou a facer estatismo político e a falar de Andalucía. Eso é tremendamente irresponsable, porque se o que eu dixe é tan grave como a vostede di, tan irresponsable, debería vostede aportar datos que desmentiran as minhas afirmacións. E eu non dixe nada, ninguna cousa que fora mentira, e vostede o sabe, porque son datos oficiais. Os que digo, son tan graves os datos oficiais que me valen para a miña exposición. Porque os datos que nos manexamos con respecto ás 1.225 prazas das que vostedes presumen de suprimir son moito maiores. Pero uso os seus datos para desde aí demostrar que o que fan. Nese sentido, o que lle diría tamén, señor Pilleiro, é que pise os datos. Que os pise, que vaya por aí. Nos, desde logo, ya aseguro que os pateamos e vemos a realidade do que ali sucede. Nos estuvemos, por exemplo, no IES Valladares, no IES Valladares de Vigo. Ali estuvemos e comprobamos como un centro que ten 20 aulas, solamente lle deixan abrir 12. E lle deixan ter aulas vacías e lle impiden impartir o bacharelado, mentre se concertan dous centros privados ao lado, na mesma zona. Eso é o que se chama aproveitar os recursos públicos. Eso é aproveitar recursos públicos. Aulas públicas baleiras, ensinanzas que non se imparten, e cartos públicos de todos para o ensino privado. Eso é o que vostedes fan. O caso do Cimo Cruzeiro de San Senxo, donde un particular instalou a rede e o cableado wifi para impartir o avalar. Porque vostedes non decidiron, non consideran apropiado dar os 3.000 euros que costaba esa instalación. Pero si o fixeron no centro de frente, eso si era concertado. Esa é a súa idea de xestión. Todo o que eu digo o pode comprobar. Moléstese en patear os tempos. O caso de Cipagándara de Monforte, onde non se desdobraron as unidades de educación infantil e a superdelegada, a señora Raquel Arias, le dixo aos pais que mandaron os nenos aos escolares, que ali tiñan plaza. E eso dixo públicamente, o pode mirar nas hemerotecas. Ese é o seu modelo, non temos ese modelo. E non nos faga nos responsables 237 millóns este ano. Imagínase, en 30 anos a rede pública de centros que poderíamos ter, non nos pagamos culpables do seu modelo, nin de que nos teñamos a mellor solución o enxendro educativo que vostedes crearon. Nos apostamos por a creación de plazas que preocupa, a non nos preocupan todos os traballadores, tamén os 1.225 traballadores que vostedes mandaron ao paro no sistema público. E apostamos por a creación dunha ampla oferta educativa e que se integre os traballadores podendo acceder a unha oferta ampla de emprego público. Eso é o que defendemos. Por tanto, señora Piñeiro, mantén